Ola, que tal? Boas tardes. O arriscado que é o traballo dos que apañan o percebe quedou de novo patente esta mañá cun tráxico suceso. Morreu unha percebeira que mariscaba en Baroña, en Porto do Son, arrastrada por un golpe de mar. Unha embarcación que pescaba na zona acudiu a xiña, pero cando recuperaron o corpo xa falecera. Tamén se teme o peor desenlace en Carballedo, na Ribeira Sacra luguesa, onde seguen buscando o mozo que emborcou co seu kayak no río Miño onte á tarde. O desaparecido ía co seu curmán que logrou poñerse a salvo a tempo. E hoxe coñecemos máis detalles da trama detrás do narcotúnel de Ceuta, que, por certo, ten conexión galega. Este é o momento en que os axentes destapan ese túnel, unha verdadeira obra de enxeñería que permitía introducir en España grandes cantidades de haxix de forma constante. Entre os 4 detidos en Galicia está un vello coñecido do narcotráfico, o armador do Simione. Os cambios en máis de 2.500 topónimos galegos non se aplicarán ata que se publiquen oficialmente, pero as que sí están sendo inmediatas son as reaccións dos veciños. Neste telexornal Mediodía imos estar nalgúns dos concellos que mudan de nome. Me parece estupendo, porque así estamos en Galicia, non? Hai que ponerle nombre gallego. Eu vou seguir dicindo igual. A min soname mellor Cañiza, pero bueno, cada un. Tamén Trump pusolle Golfo de América en vez de Golfo de México, non? Dirán o que queiran, non sempre será Cangas do Morrazo. Antes era Pastoriza, ¿no? E agora Pastoriza. Moi ben. Pois calquera destes concellos é unha boa opción para visitar esta Semana Santa. O presidente da Xunta agarda que sexa o inicio dunha gran tempada turística para Galicia. Estamos no comezo da Semana Santa. Eu creo, polas perspectivas, e se aguanta o tempo, que todo indica que sí, ademais, imos ter xa o arranque dunha magnífica temporada turística. Nos deportes, esta noite xoga o Depor en Riazor. O equipo pode alcanzar o Racing se consegue a vitoria. Quedan 10 partidos en segunda, son 10 encontros que os de Hidalgo afrontan como 10 finais co obxectivo de volver á primeira división a temporada que ven. A cita, recorden, é ás 8. O anticiclón dos Azores non nos deixa de momento, garante estabilidade e tamén vento do nordés. As temperaturas máximas serán un pouco máis elevadas ca onte. Máis concellos de Galicia gozarán deses ansiados 20 graus ou máis. O mundo do mar volve estar de loito en Galicia. Morreu unha percebeira arrastrada por un golpe de mar en Baroña, en Porto do Son. Ata alí imos en directo, Demetrio Morenza. Sí, foi unha embarcación que estaba faenando por a zona que se decatou da presencia do corpo da muller no mar. Lanzáronse a rescatala e dende o traxecto onde foi localizado aí en Castro de Baroña ata aquí, ata este peirao de Porto do Son, intentaron reanimala, pero ningún resultado positivo. De feito, unha vez xa aquí os equipos sanitarios tan só puideron certificar o seu falecemento. O corpo foi trasladado dende aquí de Porto do Son ata o hospital en Santiago de Compostela, onde se lle practicará ahora a autopsia que determinará as causas de falecemento. A muller de 54 anos contaba cunha ampla experiencia de traballo no mar. A vítima, de 54 anos, era unha percebeira experimentada igual que o seu home. Os primeiros en avistar o seu corpo na auga foron uns bateeiros que estaban en terra apañando mexilla. Estes avisaron o patrón maior da confraría do Porto do Son que andaba pola zona. Facían así cos brazos, facíanos en alto, facíanos en cruz, como que algo pasaba. Malia a rapidez coa que reaccionaron, Emilio Queirúa contounos que chegaron demasiado tarde. O meu fillo xa se tirou, xa sin decirlle nada, xa se tirou, acercou na lancha, metémola a bordo, e xa lle empecé a facer o boca a boca, pero non hubo maneira. O 112 decíame que seguira facendo, seguimos facendo, pero sínteste impotente de non poder haber. O cadáver da muller foi trasladado ata Porto, onde os sanitarios do 061 certificaron o seu falecemento. Ata o lugar tamén se trasladou o xuíz, que finalmente ordenou o levantamento do corpo. E na Ribeira Sacra luguesa seguen buscando o mozo que desapareceu onte á tarde cando emborcou o seu kayak no río Miño, no encoro dos Peares. O dispositivo de busca, Andrea, retomouse á primeira hora desta mañá.
Sí, efectivamente, agora hai uns minutos unha patrulla acuática acaba de voltar dun operativo de busca e coñécese que este mozo segue aínda en paradoiro descoñecido. O seu primo, con quen ía onte no kayak, foi quen de chegar ata a ribeira e mesmo de achegarse ata a parroquia de Cova, neste concello lucense de Carballedo. Ali puido pedir auxilio, mesmo foron os propios veciños do lugar os que alertaban o 112 cando xa pasaban as 4:30 da tarde. A orografía deste lugar leva dende onte complicando estas tarefas de busca, sobre todo pola profundidade que mesmo chega a superar os 60 metros. Polo tanto, eses esforzos estánse centrando tanto no aire como na auga a través dese helicóptero da Garda Civil e tamén dos axentes de buceo. Foi hoxe contra as 8 da mañá cando a Garda Civil retomou o operativo de busca despois de estar onte durante toda a tarde. Hoxe tamén estiveron participando os axentes do Seprona e do Grupo Especial de Actividades Subacuáticas. Os servizos de emerxencia retomaron a busca do mozo que desapareceu na tarde do luns en augas do río Miño ao emborcar o kayak en que navegaba co seu curmán preto do encoro dos Peares. A Garda Civil é quen coordina o operativo que se puxo de novo en marcha a primeira hora da mañá. Tenemos medios aéreos, medios acuáticos en la búsqueda de medios terrestres. O terreo nesta zona da cabeceira do encoro dos Peares é tan escarpado que fai moi complicado o acceso ao río. Por iso son fundamentais os medios aéreos e acuáticos que se están empregando para completar o rastrexo por terra. Tenemos varias patrullas terrestres por la demarcación, por las riberas. Paralelamente tenemos el helicóptero y el Grupo Especial de Actividades Subacuáticas nuestro, y también medios de protección civil en el agua y algunos en zona terrestre también. Des que saltou a alerta o luns sobre as 4 da tarde, a máis da Garda Civil participaron na busca bombeiros de Chantada e Ourense, do GES de Ribadavia e voluntarios de Protección Civil de Parada de Sil, o Sabiñao e Monforte. Tamén colaborou desinteresadamente algunha empresa das que fan rutas turísticas por esta zona, aportando as súas embarcacións. A busca da tarde centrouse nas beiras próximas á zona en que un dos rapaces que ían no kayak dixo que tiveran o accidente. De entrada, confiábase en que o desaparecido poidese chegar tamén a nado ata a terra. Pero o intenso rastrexo realizado ata que fixo de noite non deu máis resultado que o achado da embarcación en que os dous rapaces veciños de Lugo se achegaron a padexar nas augas do encoro. Ben, no Parlamento de Galicia acaban de confirmar que o debate do Estado da Autonomía será a próxima semana, concretamente os días 8 e 10. O BNG quere mostrar alternativas políticas á acción da Xunta e os populares xa avanzan que o presidente ofrecerá medidas para superar esta nova crise pola guerra en Oriente Medio. Os grupos parlamentarios confirmaron esta mañá a cita co debate do Estado de Autonomía, mércores e venres da próxima semana. Unha ocasión, din os populares, para confirmar que hai un goberno que traballa e busca solucións. Firmarase con feitos que a Galicia de hoxe funciona, que hai un goberno que goberna e que o Partido Popular de Galicia é a solución aos problemas reais dos galegos. As solucións da Xunta non convencen o BNG. Os nacionalistas, ademais de críticas, presentarán propostas. Como unha oportunidade, unha boa e grande oportunidade para poñer o goberno do Partido Popular, o goberno de Rueda, diante do espello. Os socialistas lamentan a data do debate, din que Rueda escolleuna para pasar desapercibido. Que se fará a vindeira semana. Como sempre, o Partido Popular busca as datas, a volta de vacacións, para ver se pasa medio desapercibido. O debate prodúcese xusto na metade da legislatura, un bo momento para facer o primeiro balance. Deuse xa o primeiro paso para a humanización dunha das dúas vías principais de acceso ao Grove. Despois do Brán empezarán as obras para transformar a rúa que vertebra a vila dende a entrada ata o porto. Vanse crear espazos para os peóns co obxectivo de dinamizar tamén o comercio local. O proxecto ten un investimento de 2,6 millóns de euros, do que a Xunta pon o 65% e o resto o Concello. Alfonso Rueda e o alcalde destacan que esta obra é un exemplo de colaboración institucional para mellorar a calidade de vida dos veciños. Do exemplo que hoxe debería de ser e que lamentablemente moitas veces non é a política. Por qué? Porque hoxe con esta colaboración gañan os veciños e veciñas do Grove. Un exemplo de colaboración institucional, non pasa nada cando as cousas hai que facelas, hai que poñerse de acordo por enriba de siglas, por enriba de cálculos. Creo que nesto consiste o que nos pide a xente.
A Comisión Europea advírtelle ao Goberno Central que os inmigrantes que sexan regularizados en España non van poder asentarse no resto de países da Unión, aínda que sí van poder circular. O Partido Popular fixo valer os seus números e tanto o Congreso como o Senado van estudar o impacto que terá na seguridade o proceso extraordinario que está a piques de aprobarse. Será España un agujero para la seguridad no solo de nuestro país, sino también de la Unión Europea, porque podrán colarse a través de España y que circulen por toda la Unión Europea delincuentes, incluidos terroristas. El proceso de regularización dará derecho a permiso de trabajo, de residencia de trabajo en nuestro país, con lo cual afecta a la decisión de trabajar en nuestro país. Estamos dentro del calendario previsto. Son declaracións na conferencia de prensa posterior ao Consello de Ministros que hoxe tivo novidades. Carlos Cuerpo estreouse como novo vicepresidente primeiro, cargo que suma o que xa tiña de ministro de Economía. Arcadi España asistiu por primeira vez á reunión como novo ministro de Facenda, sustituindo a María Jesús Montero. O goberno insiste en que presentará uns novos presupostos, pero evita poñerlles data. E un terrorista máis vai poder sair á rúa en semiliberdade. Trátase de Ángel Tellería, condenado a 42 anos de cárcere por varios atentados, entre eles o asasinato dunha inspectora de policía de 23 anos. A Asociación de Vítimas do Terrorismo fala de amnistía encuberta de terroristas. O Partido Popular exixe un cambio do regulamento para evitar que os condenados por terrorismo poidan ter beneficios penitenciarios. Margarita Robles defendeu no Congreso a decisión do Goberno de limitar o uso das bases ou o peche do espazo aéreo dos avións estadounidenses. Dixo que iso non supón abandonar a responsabilidade cos aliados. Dende o PP acusan o Goberno de utilizar electoralmente o conflito. Esta decisión no supone en absoluto una ruptura del vínculo transatlántico ni un abandono de nuestra responsabilidad con la disuasión y defensa colectivas de nuestros socios. Todo el relato hiperbólico que está haciendo este gobierno, direccionado seguramente por opciones de política populista. Eso es lo extraordinariamente grave y lo que puede poner en riesgo nuestra seguridad en el futuro. Tamén Italia lles nega o uso da base de Sicilia aos bombardeiros dos Estados Unidos que se dirixen a Irán. E na zona do conflito, o réxime iraniano confirmou que se atacaron instalacións militares en Isfahan despois de que Donald Trump publicara estas imaxes na súa rede social. O Euribor, o principal indicador que se ten en conta para calcular as hipotecas, pecha este mes de marzo no 2,56%, o nivel máis alto en 6 anos. E en que se traduce todo isto? Pois ímolo ver cun exemplo. Fíxense, a cota mensual dunha hipoteca de 200.000 euros a 25 anos que se teña que renovar co Euribor máis un punto, que é o máis habitual, pasaría dos 843 euros ao mes aos 908, que son 65 euros máis. Aquí están asinando unha hipoteca. Esta parella merca un piso. Casos cuando se pagaría un tipo de interés. Mañá sería máis caro. Se o Euribor sigue hacia a suba, pois o tema dos precios das hipotecas irán con iso, sobre todo nas hipotecas a tipo fixo, que é o que máis demanda a xente, non? Pero a vivenda sobe sobre todo porque hai pouca no mercado. En España os prezos aumentaron un 14% nun ano. Exceso de demanda sobre a oferta que hai, precios excesivos. Eu non sei que vai pasar, pero dende logo a previsión é que, digamos, o precio da vivenda non vai baixar. Sí que é verdad que o Euribor está subindo, pero os tipos están razonablemente baixos. Daquela que se lles pode recomendar os que queren mercar vivenda? Se ti tes a idade e o sueldo suficiente e a capacidade de poder asumir unha débeda, encontras unha vivenda que encaixa, é o momento de facelo. Sobre todo comparar, non quedarse só ca opción que che transmite o teu banco, senón o tema de mirar noutras entidades. E deben renegociar os que xa teñen unha hipoteca? Sempre está ben o tema de renegociar, pero hai que ver que condicións se pactaron no seu momento, porque igual, cando se cerrou esa hipoteca, era un momento bastante máis favorable do que hai a día de hoxe, e non convén facer unha mellora. Habería que ver os custes desa posible troco de entidade financiera e se realmente compensa. Mercados quentes, cabeza fría. Nestes tempos en que todo sobe, sempre hai excepcións. En Galicia aínda é posible atopar locais onde cobran o café a €1.
Os vasos de café sucios acumulanse no mostrador deste bar de Culleredo. O seu propietario non dá abasto para atender a toda a clientela e un pregúntase se o segredo deste éxito está no prezo do café. €1. €1. Sí. E non é o único. Pois el café é €1, hace 25 años ya. Desde que entrou el euro, que tengo el café €1. Son exemplos de resistencia e inflación. Sacrifican as ganancias con tal de botarlles unha man aos seus clientes. Las cosas no están para subir, están malos para nosotros, están malos también para el cliente. Entonces hay que hacer ahí equilibrar la báscula. La gente está contenta, entonces está. Hombre, no estás ganando lo que ganabas hace 25 años, pero tampoco pierdes. Vendiendo cantidad, no se pierde. Cada uno mira lo suyo, cada uno, a mí me cubre. Os grandes volumes son a base destes negocios. Se yo vendera 4 cafés ou 5 al día, yo non podía mantener isto a €1, ni por asombro. Os cafés diarios que serven contanse por centenares. Sen restarlle un ápice á calidade, os clientes ben o saben. Incrédulos quedan os que veñen de fora. Se sorprende, isto como pode ser, hasta te dejan €1,50 por si acaso. E hai gente que te deja pues, esos 10-20 céntimos sempre encima, non? O Xacobeo do ano que ven pode ser para Galicia un escudo contra a crise internacional. O Goberno Central estáse atrasando en aprobar os incentivos fiscais aos patrocinadores, pero a chamada de alerta que facía a Xunta estas últimas horas xa deu resultado. É moi importante e fundamental para a planificación. Un evento como o Xacobeo non se pode organizar 6 meses antes da súa celebración. Isto require un plazo e unha planificación previa. Xa imos tarde, pero esperemos que esta última chamada de urxencia que fixo o Goberno da Xunta de Galicia teña unha resposta inmediata por parte do Goberno Central. Falta un ano pro Xacobeo, pero a chegada de turistas a Galicia non se frea. O presidente da Xunta agarda que a Semana Santa marque un bo inicio da temporada turística. Estamos no comezo da Semana Santa. Eu creo, polas perspectivas, e se aguanta o tempo, que todo indica que sí, ademais, imos ter xa o arranque dunha magnífica temporada turística. Horas decisivas para o sector lácteo ca entrada mañá dos novos contratos que prevé a lei estatal. Os sindicatos e a Xunta piden que se garanta que as explotacións cubran como mínimo o que lles custe producir unha marxe mínima de beneficio. Reivindicarlle ao Ministerio unha vez máis, e xa van unhas cuantas, e levamos uns cuantos anos pedindo porque non funciona a lei da cadea alimentaria. Non podemos permitir que ningunha explotación en Galicia teña que pechar porque non cubra nin os costes de produción nin o beneficio necesario que necesita para seguirse adaptando ao mercado, para seguir investindo, para seguir ganando cada día máis. Que se ponga en marcha toda a maquinaria para impedir que as industrias sigan utilizando este tipo de prácticas absolutamente ilegais desde o noso punto de vista. O mercado laboral vive momentos de cambio ca irrupción de ferramentas de intelixencia artificial, pero hai profesións blindadas a esa revolución. Falamos de electricistas, fontaneiros, albaneis. Fixen unha carreira, comeceina, e ao segundo ano deixeina para comezar os estudos de electricidade, porque víalle moita máis salida. Neste momento no mercado laboral sobran graduados e faltan profesionais dos oficios. Estropea calquera cousa, dá medo, porque non é fácil encontrar hoxe unha persona pa mismo xa, porque non hai. Son profesións con proxección de futuro e polo de agora aínda non temen que un robot lles quiten o traballo. A IA sobre eles aínda non estendeu os seus tentáculos. Profesionais cualificados que teñan experiencia e sepan traballar, fontaneros, albañiles, poden ganar bastante máis que unha persoa que sal da facultade. Ahora mesmo hai listas de espera de meses para cambiar un grifo. Así, a estes puntos chegamos. Malia que estes traballos son manuais, o mundo digital tamén lles é útil. Un exemplo é a recentemente creada plataforma de servicio. De servicio é unha plataforma que conecta a clientes particulares, inmobiliarias, comunidades de propietarios, administradores de fincas, que necesitan necesidades de oficios, electricidade, fontanería, carpintería, cos profesionais, conectos cos profesionais que poden satisfacer esas necesidades. De utilidade para que os profesionais organicen o seu traballo, para que os empresarios atopen man de obra cualificada e para que os particulares vexan atendidas as ausencias do día a día. Trátante como un superheroe, porque é chegar a dicir, por fin, menos mal, levaba 5 meses buscando un fontanero, un electricista, e aquí chegamos nós.
A tecnoloxía tampouco parece que vai a rematar cos supermercados tradicionais. Polo momento, no Reino Unido fracasou un proxecto experimental que permitía facer a compra sen ter que pasar por caixa, unha especie de superintelixente. María Sabarís. Fallos na tecnoloxía, custos elevados de mantemento e, sobre todo, a desconfianza de algúns clientes que se sentían demasiado vixiados. Son algunhas das razóns que levaron a Aldi a dar marcha atrás no seu intento de automatizar a compra no Reino Unido. No 2022 implantou nun dos seus supermercados de Londres o pago automático controlado por cámaras e sensores. O cliente só tiña que coller a compra e saír sen pasar por caixa. O sistema cargaba a compra directamente nunha aplicación, pero a idea non callou. O ano pasado a tenda pasou a un sistema híbrido e este ano, con máis críticas e custos que beneficios, a compañía alemá decidiu reconvertila no supermercado convencional. Sacar o carné de conducir en moitas cidades e vilas de Galicia está se convertendo nunha auténtica odisea, nun pesadelo. A falta de profesores nas autoescolas é o principal motivo e moitos alumnos teñen que esperar meses para facer as prácticas ou para examinarse. Actualmente xa non é unha prioridade para moitos rapaces sacar o carné de conducir en canto fan a maioría de idade. Os que se matriculan é por necesidade, pola falta de alternativa de transporte público para moverse, por traballo ou moitos inmigrantes para acceder a un emprego. E sacar o carné para ir a estudar fora e ir a estudar a Porto do Son, porque o instituto para facer deportes está aí. Pero desde hai un tempo non abonda con ter vontade de sacar o carné. Os alumnos teñen que esperar meses para poder facer as prácticas ou examinarse. Eu estudio en Vigo, entón pedín as prácticas sobre todo para o fin de semana e nada, dixeronme que 6-7 meses e ao final, pois eso, 7-8 meses de espera. Nas autoescolas apuntan 3 motivos para explicar esa saturación. Levamos sobre todo un ano e pico que estemos moita saturación. Aos alumnos non lle estamos dando servicio axeitado. Hai varios motivos. Un, a falta de profesores. Temos unha edad moi avanzada, profesores con baixas de larga duración e non temos relevo. Outra causa, os alumnos hoxe en día necesitan máis prácticas que fai 20 anos atrás e os resultados están sendo peores, tanto no teórico como no práctico. E se tuvéssemos un número de profesores axeitado para dar o servicio a todos os alumnos, posiblemente o seguinte problema sería a falta de examinadores. A cifra media de prácticas que realiza actualmente un alumno para superar o exame de conducir rolda as 40, o que contribúe tamén á saturación das autoescolas. Ben, hai novidades no caso da nena que faleceu nunha clínica dental en Valencia tras a sedación para un tratamento. Ademais do anestesista e da dona da clínica, a xuíza decidiu citar como investigada a odontopediatra que a atendeu. A nena de 6 anos acudirá a esta clínica de Alcira para extraer os dentes de leite e facer uns empastes tras o tratamento, pro que foi sedada, regresou a casa, pero tivo que ser trasladada ao hospital onde faleceu. Outra menor de 4 anos, que tamén recibira sedación no mesmo centro dental, estivo varias semanas ingresada. Tanto o anestesista como a dona da clínica foron detidos, aínda que quedaron en liberdade con cargos. 4 meses despois, a causa suma unha nova investigada a odontopediatra que as atendeu. A maxistrada tomoulle declaración este luns xunto a outros implicados. A investigación puxo de manifesto varias contradicións relacionadas co anestesista, entre elas que a mostra de propofol que entregou a Sanidade non se corresponde co envase baleiro que atopou a policía na clínica. Está acusado dos delitos de homicidio, de lesións por imprudencia profesional, omisión do deber do socorro e furto, xa que supostamente sustraía fármacos do hospital onde traballaba. A causa permanece aberta, pendente aínda de varios informes. A clínica dental reabriu as súas portas a finais de febreiro tras a autorización da Consellería de Sanidade. Cúmprese un ano do accidente na mina de Cerredo, en Asturias, onde 5 traballadores perderon a vida e as responsabilidades seguen sen depurarse. O Principado evita recoñecer os erros de seguridade á vez que culpabiliza a empresa do sucedido. Villablino homenaxea os 5 mineiros que hai xusto un ano perderon a vida nunha explosión de grisú no interior da mina de Cerredo, en Asturias. Os seus veciños non esquecen aquel fatídico día. Era cedo cando o estoupido sorprendeunos no interior. 5 faleceron e outros 4 resultaron feridos. 12 meses despois e tras actuacións técnicas, xurídicas e políticas, a investigación segue sen despexar interrogantes. O único que trascendeu é que a empresa carecía de autorización para extraer material e que as condicións de seguridade eran insuficientes e inadecuadas.
O xulgado mantén como investigados por 5 delitos de homicidio por imprudencia e outros 4 de lesións ao xefe da explotación, a muller e o seu fillo, así como o responsable da seguridade da mina. O resultado desta investigación determinará se puido evitarse a maior traxedia da minería asturiana en 3 décadas. Este camión saíu da estrada en California, bateu contra 2 coches, atravesou a fachada dunha casa, desfixo un valado e quedou a só uns metros dunha vivenda. No camiño tamén asolagou a zona, despois de romper unha boca de incendios. O accidente foi moi aparatoso, pero só deixou un ferido. Este é o momento en que as forzas de seguridade destapan o narcotúnel que conectaba unha nave de Ceuta cunha vivenda de Marrocos. Unha auténtica obra de enxeñería a 19 metros de profundidade, con vagóns, con raíz e con poleas, que permitía introducir grandes cantidades de droga de forma constante en España. Ben, pois detrás dese narcotúnel estaba unha das maiores redes de tráfico de haxix que operaban en España e a trama tiña unha importante conexión galega. Dos 27 detidos, 4 foron arrestados na provincia de Pontevedra, Mar. Sí, aquí nesta urbanización da Colina de Castrelos en Vigo, nun rocho, atoparon €500 000 agochados a semana pasada. O rexistro do trasteiro foi a petición precisamente do xulgado de Ceuta, que leva o caso. A unidade do Greco da Policía Nacional atopou unha caixa cos billetes que, segundo a investigación, era propiedade do armador do narcobuque Simeone, agora en prisión por este golpe policial. A orixe dos cartos, segundo as mesmas fontes, o narcotráfico. Nesta nave do polígono ceutí do Tarajal estaba a entrada ao narcotúnel descoberto pola Policía Nacional despois da redada este venres. O acceso estaba agochado detrás dun frigorífico industrial e a infraestrutura dispoñía dun pozo de descenso, unha cámara intermedia para almacenar a droga e unha pasaxe final que dá acceso a Marrocos. Es una operación muy importante que ha permitido a la Policía Nacional desarticular una de las mayores redes de distribución de hachís que existía en España. Durante a redada desenvolvida na cidade autónoma, Andalucía e Galicia, foron arrestadas unha vintena de persoas, das que 15 ingresaron xa no cárcere. Entre os que o xuíz enviou a prisión están os 4 detidos en Vigo. O último en ingresar en prisión foi un axente da Garda Civil xubilado, arrestado na localidade andaluza de Chiclana de la Frontera. Todos eles están sendo investigados como presuntos autores dun delito de pertenza á organización criminal e outro contra a saúde pública. Os axentes interviñeron tamén máis de 17 toneladas de droga, €1,5 millón de euros en efectivo, 66 equipos de comunicación e 15 vehículos de luxo. Este foi posiblemente o peor intento de roubo da historia. Ocorreu nun bar de Mijas, en Málaga. O atracador entra cun machado e pide os cartos da caixa, pero tanto o dono do bar como a un cliente comezan a rirse del. Pensaban que era outro cliente habitual que estaba facendo unha broma. Esas risas acabaron frustrando o asaltante que marchou de baleiro. E volve á actualidade un dos crimes en resolver máis impactantes que se lembran en Galicia, o da viguesa Débora Fernández, que apareceu morta nunha pista do Rosal hai xa 24 anos. A familia pide que se faga cargo de investigación a UCO, a unidade da Garda Civil que logrou resolver o crime de Francisca Cadenas en Badaxoz 9 anos despois. Entre o cúmulo de supostos erros, perdas e sensentidos da investigación do caso Débora, a familia e o equipo legal sempre reiteraron non entender por que o caso o leva a Policía Nacional, cando o corpo apareceu nunha demarcación da Garda Civil. Por iso solicitan formalmente o xulgado 2 de Tui que derive o caso a UCO da Garda Civil. Que a unidade de Madrid non está preparada para levar este tipo de delitos e, sen embargo, non deixamos de ver casos que leva a Garda Civil e a UCO con resultados espléndidos despois de moitísimos anos. Entonces, se por xurisprudencia nos toca a Garda Civil, o que queremos é que a Garda Civil reclame o caso porque realmente é a súa obrigación dar resultados e saber que está pasando. Compre lembrar que o caso está parcialmente arquivado e segue imputado o exmozo da vítima. Nos últimos tempos temos visto que a Guardia Civil resolve moitos casos parecidos e ademais usando algunhas das técnicas que nos pedimos na alguna ocasión,
que era da unidade da conducta, mediante unha perfilación. Entre as deficiencias na investigación están a eliminación de chamadas nas listaxes de números telefónicos, o suposto borrado profesional do ordenador e a desaparición temporal do móvil da moza, que a policía chegou a dicir que non se recepcionara e finalmente apareceu sen tarxeta logo dunhas obras na comisaría madrileña de Canillas. A decisión aínda non é firme, pero Alfonso Basterra podería estar máis cerca que nunca de saír de prisión. Sería cun permiso penitenciario ordinario. Autorizouno un tribunal de Salamanca e aínda podería ser impugnado pola Fiscalía. Nuria. Sí, e con esta son xa 3 as veces que Alfonso Basterra solicita este permiso. Nas 2 veces anteriores foi denegado por institucións penitenciarias, pero desta volta o xuíz de vixilancia penitenciaria concedeulle en base a que considera que reúne parte dos requisitos, entre eles o feito de que xa cumpriu unha cuarta parte da condena. Lembramos que foi condenado a 18 anos de cadea polo asasinato da súa filla Asunta en 2013. Cumpriu xa 7 anos de prisión. En todo caso, para que poida volver poñer un pé na rúa, terá que ser firme esta resolución e non será, en todo caso, para volver a esta zona do Ensanche, a zona en que vivía cando sucederon os feitos. Trataríase dun permiso de tan só un día, no que estaría acompañado dun supervisor penitenciario durante todo o tempo e, segundo trascendeu, sería para visitar a que a súa actual parella sentimental en Salamanca. Malia que recorreron contra a sentencia. Foi condenado polo asasinato da súa filla en 2013, pero Alfonso Basterra nunca recoñeceu o delito. Por supuesto que no. Como no he tenido interés en matar a mi hija, sería lo que más quería en el mundo. Esa podería ser a razón de que aínda non obtivera os permisos ordinarios para internos en segundo grao que teñan unha cuarta parte da pena cumprida, como a él. Probablemente o obstáculo para esa concesión veña precisamente de que o interno non recoñece os feitos, non pide perdón e pode ser un matiz para rechazar o permiso penitenciario. Negáronllos 2 veces. Recorreu ante a sección de vixilancia penitenciaria do Tribunal de Salamanca, que lle deu a razón agora. A Fiscalía aínda podería impugnar a decisión, así que a saída de Basterra non será inmediata. Pero se consegue o permiso e non hai incidencias, abandonaría a prisión por primeira vez. É certo que iso é progresivo. Van de conceder, en principio, máis permisos de saída hasta que poda pasar a un tercer grado que lle permita incluso unha semiliberdade, non? Basterra cumpriu máis de 12 dos 18 anos de condena. Técnicamente podería estar desfrutando xa do terceiro grao, pero hai outras consideracións que poden estar sobre a mesa. Poden ser máis conservadores derivado do propio procedemento que estamos a falar, non? Un procedemento mediático. Alfonso Basterra cumpre condena no penal de Topas en Salamanca, onde foi trasladado a petición propia en febreiro do ano pasado. Máis de 2.500 lugares mudan de nome ou actualizarse o nomenclator de Galicia. Entre os que cambian hai 12 concellos nas 4 provincias. Imos ver algúns exemplos, fíxense. Na da Coruña, o Porto do Son vai ser agora así, con artigo o Porto do Son, que é a forma que utilizan os veciños e a que ademais aparece en moitos documentos históricos dos últimos 200 anos. En Lugo, Alfoz pasa a ser Alfoz do Castrodouro. Aquí o cambio xorde dunha reclamación popular para recuperar o nome histórico do concello. En Ourense temos o caso do Castro de Caldelas, que a Academia revisou de oficio para adaptalo ao uso popular e avalado tamén por documentación histórica. O mesmo acontece na provincia de Pontevedra, co Campo Lameiro. E tamén en Pontevedra hai outro cambio importante, o da Cañiza, que pasa a ser a Caniza. Sabela Romar. Aquí cambian o ñ polo N. Entre os cañicenses cos que falamos, que agora serán canicenses, atopamos, claro, opinións para todos os gustos. Hai os que entenden que o cambio é bo e hai tamén os que nos din que aínda que cambie o que cambie do nome desta localidade, para eles non vai cambiar absolutamente nada. Son 12 concellos que xa coñecen o nome co que van a escribir a súa historia a partir de agora. Os cambios buscan respetar as nomenclaturas que tiñan históricamente e que foron perdéndose co paso dos anos. Son cambios como a Cañiza, que pasa a ser a Caniza, ou de Cangas, que pasa a ser Cangas de Morrazo. Outros como Porto do Son, que pasa a ser o Porto do Son, son pequenas adaptacións.
Nós consideramos que o artigo é unha forma esencial do topónimo, iso influe tamén na gramática, eu son da Fonsagrada, o meu concello leva artigo, quero dicir que se non lle poñemos artigo non sabemos se se dice en Fonsagrada ou na Fonsagrada. Entre os veciños as opinións atópanse, como case sempre, divididas. Non é moito cambio, a verdade. Bueno, está perfecto. Eu vou seguir dicindo igual. A min soname mellor Cañiza, pero bueno, cada un... Non sei, sona máis galego. Bueno, tamén Trump pusolle Golfo de América en vez de Golfo de México, non? Dirán o que queiran, non sempre será Cangas do Morrazo. Iso sí, son moitos os que confesan que tampouco lles va a cambiar a vida. Pareceme ben o nombre que ten e pareceme ben porque tampouco non é moito cambiar a cousa. Esta actualización realizada pola Xunta ven sustituir o nomenclátor do ano 2003 e, ademais dos cambios nos concellos, varía tamén o nome de 2.335 lugares en máis de 180 parroquias. En 2 meses exactos remata o prazo legal para ter limpas as leiras arredor das casas para prevenir incendios. Non facelo pode supoñer sancións de 1.000 euros no caso de infraccións leves. Así que moitos aceleran os traballos de roza estes días, aproveitando o bo tempo. É o son que máis se repite estes días en moitas zonas rurais. Tras as chuvias deste ano que favoreceron o crecemento da vexetación, toca limpar as leiras. Esta empresa de roza traballa nun terreo a menos de 50 metros da aldea de Presqueira, en Baños de Molgas. Temos moito máis traballo debido aos incendios que hubo o ano pasado. Debido aos incendios, pois a xente concienciouse un pouco a ter as fincas limpias e desbrozar os espacios todos. Subeu como un 30% máis ou menos o que é a demanda. Unha demanda que adoita irá máis a medida que se achega o 31 de maio a data límite para ter limpas as leiras ao redor dos núcleos de poboación. Entonces a nós súbenos moitísimo que o traballo, temos que contratar a xente de exterior, a xente autónomo, para poder satisfacer os clientes. Pois o 31 de maio é a data que se fixa na norma pois para que a administración intensifique os controles, digamos, é cando a partir de aí pois empezan a enviar as notificacións, etc. Pero debemos ter as parcelas xestionadas durante todo o ano. Os propietarios que non o fagan poden enfrontarse a multas de entre 100 e 1.000 euros no caso de infraccións leves, as máis habituais. Tamén terán que facerse cargo do custo da limpeza se a realiza a administración de forma subsidiaria. Debemos ter limpas non por a sanción que nos poidan impoñer, senón por o importante que é ter esa zona próxima aos núcleos xestionada para evitar posibles incendios e tamén para ter lugares onde os medios de extinción poidan traballar de forma axeitada cando hai un incendio. O ano pasado, unha de cada 3 leiras inspeccionadas pola Xunta non estaba limpa. As tarefas de limpeza son fundamentais para prevenir incendios forestais como este de Cáceres, onde o forte vento está complicando moito as tarefas de extinción. Mellor é a situación en Murcia, onde xa extinguiron o lume que arrasou 400 hectáreas. Un dos atractivos desta Semana Santa que promete bo tempo en Galicia van ser, sen dúbida, as Illas Cíes. Xa está habilitado o novo pantalán de rodas despois dos estragos que deixaron os temporais deste inverno. Unha mellora na seguridade que se completa con actuacións na recuperación da biodiversidade das dunas. A biodiversidade é primordial, a seguridade sin dúbida, e xunto con isto, de cara á temporada estival, tamén procederemos á licitación do que é a pasarela que vemos ao fondo, a pasarela de rodas, con unha inversión de máis de 155.000 euros. O cantautor arxentino Coti é unha das novidades do cartel do Galicia Fest que se vai celebrar en Vigo os días 26 e 27 de xuño. O festival tamén incorpora a José de Rico ou a banda Lori Meyers. Previamente xa anunciaran a presenza de artistas como Álvaro de Luna ou os galegos Freddy Leis e Miriam Rodríguez. E moita atención porque esta noite temos estrea a Grande Escolla, un programa onde os nosos famosos escollerán entre os seus produtos galegos favoritos. E empezamos cunha icona da nosa terra, o tractor. Se hai algo que nos define na nosa esencia son os nosos produtos. Por iso o noso protagonista de hoxe é o tractor. Un carismático e falangueiro extoureiro e propietario andaluz será o anfitrión desta semana. Será convidado á capital galega en busca do mellor tractor.
Que sí, que los mejores tractores del mundo están en Galicia, que me lo dijeron, que me he enterado. ¿Y dónde me voy yo? A Galicia a buscar mi tractor. ¿Por qué? Porque son los mejores del mundo. Os candidatos son 3 tractores de primeira, pero cal deles conquistará o corazón do cordobés? Rutas improvisadas en tractor, catas gastronómicas e unha visita por Santiago que non deixará a ninguén indiferente no programa de hoxe. Por aquí non cabe el tractor ni amarrado, vamos. Que fará o cordobés? Elixirá o tractor máis tradicional, o máis económico, ou volverá a Córdoba co tractor máis exclusivo? A grande escolla, hoxe á noite. Ben, pois antes estará o tempo onde llesimos contar que imos continuar con este anticiclón durante os vindeiros días. Tamén esta tarde, fíxense as temperaturas hoxe, incluso as máximas ascenden lixeiramente. Iso sí, durante a tarde imos ver como ese nordés a nos acompañar e cun pouco máis de forza, tanto en terra, será unha tarde ventada, como especialmente na Costa da Morte. Teremos ese nordés a marcar a situación nos vindeiros días, todo acompañado con ese anticiclón dos Azores que continúa con nós. Este trono, que en lugar de asento ten un inodoro dourado, apareceu nun parque de Washington. É unha crítica contra Donald Trump e as obras que fixo na Casa Branca. Entre elas, engadir elementos dourados no despacho oval, rehabilitar un baño ou construir un salón de baile. No trono aparece o nome do mesmo grupo que colocou en setembro unha estatua de Donald Trump da man do agresor sexual Jeffrey Epstein. E nada, hoxe está de aniversario un dos monumentos máis icónicos do planeta, tanto que se uns extraterrestres tivesen que elixir un souvenir para levar de volta á súa galaxia, pode que levasen unha figuriña da Torre Eiffel. Inaugurouse en 1889 para darlle lustre á Exposición Universal dese ano en París e durante máis de 40 foi o edificio máis alto do mundo e hoxe é o cuarto monumento que desde logo é o máis visitado. Se estiveron fronte a ela, fronte á Torre Eiffel, decatáronse de que a súa cor pois non é uniforme, é máis escura a medida de que vai gañando metros. Fíxense na súa próxima visita a París. Que teñan unha moi boa tarde. Hasta loguiño. Quand il est trop jaloux de ses millions d'amants, il fait gronder sur eux son tonnerre éclatant. Mais le ciel de Paris n'est pas longtemps cruel pour se faire pardonner.